Agora que chega o tempo de coller a erva e de sementar o millo, é o momento de maior traballo dos apeiros de labranza. Nos últimos anos, o sector da maquinaria agrícola está a evolucionar cara a equipos cada vez máis grandes e especializados, equipos como os que se presentaron onte nunha demostración en Sarria. A inauguración das novas dependencias da empresa de maquinaria agrícola Manturius en Sarria completouse cunha demostración na que se presentaron varios apeiros para a labranza da terra da casa alemá Lenken. Tradicionalmente nos medios húmidos como Galicia hai un gran desenvolvemento da vexetación e unha das mellores formas de controlala e voltear a terra. Pero a aparición de herbicidas e outros labores máis superficiais motivou que se deixase de empregar tanto. A aparición de novos modelos de arado máis resistentes e lixeiros están a propiciar unha volta a este tipo de manexo profundo, que rompe coa compactación do solo e favorece a aireación do terreno. Es más ligero que los antecesores y además tiene unas palas con una superficie de tiras que dura un 50% más que los modelos anteriores. Además conseguimos que no se pegue en terrenos muy pegajosos, que no se pegue la tierra a la pala y pueda voltear, como estamos viendo en estas fincas, voltear y tapar una hierba tan alta como esta que estamos viendo delante de nosotros. A continuación pasouse unha grade rotativa con rulo que vai facendo o laboreo de preparación do solo para recibir a semente. De feito, o habitual é velo traballando acoplado a unha sementadora. Utilizan as dúas xuntas por aforrar combustible, lóxicamente. E aparte deso, pois as máquinas de sembra perjudican bastante o peso do tractor. Entonces, con esta máquina evítase as marcas do tractor porque pasa despois traballando despois delas, por encima delas. Estes equipos de laboreo con grade rotativa están a ser moi empregados en Galicia, pero compre manexalos axeitadamente para que dean o seu máximo rendemento. Depende un pouco do tipo de solo e da labor que pretendemos facer, non? Nunha terra que está de millo, por exemplo, cando sacamos o millo, ensilamos, pois pódese facer directamente e sembrar directamente xa con ela. Antes do millo, pois é recomendable facelo despois do arado. Menos habitual en Galicia é este equipo de labranza. Semella unha grade de discos, pero a súa función é máis complexa. Más ben non é unha grade de discos, é unha grade rápida de discos. O que fai é triturar se hai vegetación e preparar a cama de sembra tamén a unha altura un poquitín máis alta. Deixa compactado tamén cos rodillos traseiros. Nesta demostración tamén se probou o traballo desta cultivadora rápida de discos en combinación co arado para deixar a cama de sementeira. Y lo que hemos estado probando es la grada rápida, grada de discos, con el fin de que nos pueda desmenuzar después de haber arado, para que nos haga un refinamiento de la parte superior y nos lo deje preparado para sembrar. La grada rotativa no cabe duda de que es una máquina fantástica porque la regulamos en cualquier condición y en cualquier tipo de terreno, ya que la grada rápida de Lenken tiene caja de cambios y lleva además inversor de giro, puede girar en un sentido y en otro, entonces buscamos el punto ideal, mientras que el coste es un poquito superior respecto a la grada rápida de discos, que lo que hemos probado es la posibilidad de refinar después del arado con la grada de discos siempre que tengamos el terreno en condiciones óptimas. Esta demostración serviu para mostrar que tan importante como a mecanización é a racionalización do seu emprego para acadar os mellores resultados aforrando cartos e combustible.